A continuación, o secretario xeral do Concello de Paradela, José López González, vai dar lectura á acta do xurado. Reunidos no Salón de Sesións do excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12 horas do día 23 de abril de 2009, o xurado formado polos señores don José Manuel Mateo Díaz, alcalde do Concello de Paradela como presidente, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don Xesús Mato Mato, crego, don Xulio Xid Ramil, funcionario da Delegación Provincial de Cultura e Deporte, e don Xavier Rodríguez Barrio, escritor como vocais, e don José López González, secretario do Concello de Paradela, que dá fe do acto. Constituído o xurado en forma e coa ausencia de don Xavier Rodríguez Barrio e don Santiago Rodríguez López, procedeuse a efectuar unha valoración de evolución experimentada polo certame literario dende a súa creación, estando na súa 14ª edición, efectuando un balance altamente positivo por cante pese a escasa cuantía ou escasa dotación económica do premio e o carácter de pequeno municipio rural do organizador ano tras ano mantense unha importante participación frente á acadada en outros premios provinciais que contan cunha maior asignación económica motivada en grande medida polo feito de que as obras premiadas e accesis son posteriormente publicadas pese o importante esforzo que lo supón para o propio Concello de Paradela. Respecto á presente edición, o xurado igualmente resalta o gran número de obras participantes con gran protagonismo da recibida sobre todo do estranxeiro, así como a mellora da calidade das obras e o afianzamento do certame literario, como é o feito de que unha das obras presentadas na categoría de narrativa baixo o título Ai Padriño, da autora Dona María Carme Caramés Gargal, foi retirada xa que a propia autora comunicou a obtención dun premio pola citada obra. Destacar a dificultade do xurado pola cantidade e calidade das obras presentadas, xa que media dúcias de obras poderían ser obxecto de premio en ambas categorías. Presentáronse un total de 190 obras, 106 na categoría de poesía e 84 na narrativa. Das 106 obras na categoría de poesía, 79 están escritas en castelán e 27 galego. No apartado de narrativa, das 84 obras, 9 foron escritas en galego e 75 en castelán. A continuación, o xurado procedeu a calificar as obras presentadas e atopadas conforme as bases no seu día aprobadas. O xurado, por unanimidade dos membros presentes, acorda, primeiro, outorgar o premio de poesía á obra presentada baixo o lema de Daleira, titulada Nosoutras. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a dona Alba Cid Fernández, de Ourense. Asimismo, o xurado acorda outorgar 2 accésits nos apartados de poesía, accésit a obra presentado baixo o lema Gargamel, titulado Anatomía del frío, unha persona que reside en Dous Hermanas, Sevilla. E o segundo accésit a obra presentado baixo o lema Ribelma, titulada Eles non saben, comprobando que esta persoa é de Boimorto, a Coruña. En segundo lugar, procedeuse a outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o lema Aurum, titulada Marcha Triunfal, obra que pertence a don Alberto Rodríguez Díaz, con residencia en Ourense. Asimismo, o xurado acorda outorgar 2 accésits no apartado de narrativa, o primeiro deles baixo o lema Eugenio Agramonte, título En clave de futuro, persona que reside en Las Torres de Cocillas, provincia de Murcia. E o segundo accésit a obra presentada baixo o lema Las negras sombras de todos, título El esperado, compróbase que pertence a Isabel Julián Quiroga, de Madrid. E para constancia do tratado, levántase a presente acta por sextuplicado exemplar que é asinado por todos os membros en Paradela na data reivindicada, sendo as 13 horas e 30 minutos do que eu como secretario dou fe. Vaise proceder a continuación á entrega dos premios. Non están presentes o accésit de poesía Sara Castelar Lorca, de Sevilla, e o accésit de narrativa Juan José Ruiz Moñino, de Murcia. Por tanto, reciben os premios os 4 autores e autoras presentes e leerán a continuación anacos da súa obra. Chamamos, pois, polo orden que foron mencionados na acta, primeiro a poesía, logo a narrativa, e, en primeiro lugar, na poesía, primeiro premio para a obra Nosoutras, lema de Daleira, e a premiada Alba Cid Fernández, de Ourense.
premio Rocío Viuda de Villarreal. A continuación, a tesis de poesía María Isabel Gómez Ardo, da Coruña, pro poema Eles non saben, presentado co lema Ribalma. O premio Viuda de Manuel Rodríguez López. En narrativa, primeiro premio Alberto Rodríguez Díaz de Ourense pola súa obra Marcha Triunfal, presentada co lema Aulum. Vai a entrega Ángel Fernández, fillo predilecto do Concello de Paradela. E accesi a Isabel Julián Quiroga, de Madrid, con raíces en Paradela, pola obra El Esperado, presentada co lema Las negras sombras de todo. Entrega o premio o alcalde.